persoal, o sea, que falábamos de estar en galego, como está a xente, sí. Pois temos de baixa por sanción a Alain e a Brais Abelenda e dúbida Miki Bosch polo pinchaciño que lle deu outro día no Solio. Bueno, dúbida, pero en teoría, o sea, de momento, con precaución, pero sin descartarlo, non? Sí, sen descartalo, temos 3 partidos esta semana, entón hai que valorar cando usalo, pero podría chegar se fora o último partido de Liga ou non houbera partido entre semana o 100% que vos diría que xogaría. Agora mesmo pois vamos valorar todas as situacións que podamos ter dentro da plantilla e do contexto e decidiremos no día anterior ou nos momentos antes do partido. Falais destes 3 partidos, a veces sempre se pide ir partido a partido, pero non sei se na xestión, sobre todo, se o ves como un todo esta semana e tamén como ese todo ou nada do que pode pasar en estes 3 partidos. Non, ao final, cando testes partidos, pos un pouco o foco en como distribuir un pouquiño pois as cargas, pero ao final o que marca é o partido inmediato. Ao final, tú se gañas contra o Baracaldo, os niveles de enerxía van a aumentar, vanse a disparar, e sempre que nunca planificamos, pois o domingo xoga este, o mércores xoga este, que xa tuvemos 2 semanas así, vamos vendo sensacións, vamos vendo como fixemos o partido anterior, como é o rival contra o que imos a xogar, pero bueno, o de todo ou nada, eu creo que ao final isto van a quedar, paso que pase, van a quedar 6 xornadas, en estas 3 xornadas para nós, os rivales o máximo que poden facer son 6 puntos, 4, 3 para baixo. Tú optas de 4, 5, 6, 7, 8, bueno, 8 non, pero 7, 9, sí que, bueno, vamos a ter esa bala extra que esperemos acadar, pero primeiro é Baracaldo. Ao final temos que pôr o foco en Baracaldo, sabendo que levamos tempo sen ganar en Pasarón e queremos darlle a nosa xente unha vitoria, que levamos tempo tamén sen gañar e queremos ganar tamén para reenfocarnos e volver a ter uns niveles de confianza altos, sabendo que é un rival directo, que se lle ganamos podemos nos pôr a un punto co lo verás ganado e un partido menos. Falamos antes do estado físico, no aspecto mental, están sendo semanas nas que a victoria está costando, os goles, bueno, chegaron 2 goles nas últimas 6 jornadas, creo recordar. Como está o equipo nesa faceta? Pero na ofensiva, no anímico. Non, no final non, é que intentamos non pornos losas, nin cando estivemos non sei cantos partidos sen ganar, non sei cantos partidos metendo gol, nin agora que levamos tempo sen ganar e sen meter gol, pero gol xa metimos outro día, así que é unha losa que entre comillas podemos quitar de enriba, pero que hai que estar estables sabendo que o que pasou ata aquí xa pasou. Se estamos na xornada 30 con 43 puntos e un partido menos cos demais en disposición de loitar o playoff, quere decir que non lo hemos ganado. Entonces, nos agora mesmo temos non sei que palabra usar, a responsabilidade de decir, vamos a loitalo. Hai que loitar o playoff e agora mesmo para loitar o playoff temos que ganar a Baracaldo, temos que ser capaces de polo menos non perder contra Baracaldo, pero xogamos na casa e sería un partido de 4 puntos. Entón, vamos partido a partido, sabendo que ese partido a partido nos trouxo hasta aquí, e ese partido a partido esperemos que na xornada 38 contra o Avilés, se non estamos clasificados, que vai ser moi difícil, polo menos que dependamos de nós para poder entrar, sabendo tamén que vai ser moi difícil e que vai ser moi longo e vai a pasar de todo nos partidos e nas propias semanas. A ver, dese Baracaldo é un equipo que está facendo as cousas moi ben este ano e que chega quizáis en un dos seus mellores momentos, non? Sí, é un equipo que xa cando xogamos contra eles que a nivel de resultados non estaban diésel, pero xa faláramos de que era un equipo bo, que era un equipo intenso, que era un equipo que vai pa diante, que é un equipo que che fai os partidos incómodos, e agora mesmo están tendo resultados moi bons, están con niveles de confianza disparados, pero así como as rachas malas córtanse, as rachas boas tamén acaban, esperemos que se xunten e conflúan ao final das dúas rachas neste partido. Sentido nos presionados, Rubén, porque é verdade que no punto de partida o objetivo era pero xa chegado a ese punto, pois é certo que o equipo a cada un nivel de excelencia en determinado momento da temporada que o situaba xa orientado para o playoff, agora non están indo resultados. De alguma maneira ves que o equipo está responsabilizado con iso, que se sente presionado con ese equipo?
Eu intento trasladar que a responsabilidade xa é desde o día 1 cando posa a camiseta do Pontevedra Club de Fútbol e respostas ante 4.000 socios que creo que temos. Ao final estás levando o nome dunha cidade, levando o nome dun club histórico que con 4.000 socios detrás, eso xa é en sí unha responsabilidade. Agora mesmo o objetivo ese primario ainda non o pechamos, pero está en disposición de pecharse, e a ilusión é o de conseguir o playoff, ou a responsabilidade de loitar por conseguir un playoff. A presión en sí nos non a notamos, non nos sentimos responsabilizados ou máis que responsables, presionados de que temos que facer o playoff sí ou sí, ou senón isto é un desastre, porque ao final nestas 7 xornadas se vamos de verdad un pouquiño grano, o día de Lugo, o día de Madrid, o día de Ourense, creo que merecimos moitísimo máis e non se deu, pero tamén se vamos aos bons momentos, eu creo que en Baracaldo igual puidemos empatar. O día de Arenas en casa fixenos un partido moi difícil. O día de Celta B que fixemos un partidazo, pero eles empezan ganando e con un teñen unha ocasión clara de gol. O día de Ferrol foi un partido moi de igual a igual que pudo acabar en empate. Entón, todo eso que nesa xeira boa foi a favor, pois agora nesta xeira non tan boa non está indo a favor. Son detalles, ao final sí que nos vemos que levamos 7 xornadas sen ganar, pero non é un equipo que leve 7 xornadas sen ganar porque é un desastre, un equipo que ao final outro día imos 2-0 abaixo nun campo como é o de Zamora, despois facer unha moi boa primeira parte, o equipo non só se mete no partido, senón que con un xogador menos fai que o Zamora pida ahora. Hai que ganar xa para sí que os xogadores sentan esa pequena liberación, pero presión de que non estamos ganando pola presión, eu non creo que pase, simplemente pois estamos nese momento que ahora mismo non ganamos partidos, pero estou convencido de que o equipo, tal como entrena, tal como adestra, tal como o ves traballar os domingos, vai darlle a volta á situación seguro. Eu creo que por último, ao final é certo que está Arenas por medio, pero dende aquí visualmente se ve moito mellor o céspede, son 2 partidos nunha semana en Pasarón, esa melloría tamén axudará moito o equipo, como estades vendo? Sí, segue faltalle moita aínda para recuperar, pero sí que obviamente comparado con este tempo atrás o campo está mellor. Esperemos que vaya recuperando e a ver se en 15 días, 3 semanas podemos ter un bo campo, porque ao final foi un dos nosos peores enemigos durante todo este tempo. Fixadevos outro día contra o Zamora nun campo bo, o día de Celta B nun campo bo, o día de Baracaldo nun campo bo. Eu creo que Ayel Copino, Tiago cando estaba, Brais Abelenda, Diego Gómez, Luisao, Joao, a toda esta xente, canto mellor Montoro, que hai moitos xogadores que o campo a nos perxudicou todo o ano. Os equipos veñen aquí, veñen a sobrevivir un día e xa está, pero nós temos que xogar 19 días aquí. Van xa varias semanas nas que si que houve un repunte a partir do partido de Ferrol, no que a afección si que respondeu a esa chamada que fixo dentro do clube, pero xa van 2 semanas na que ese número de espectadores mantense nesa frontera dos 3.000, 3.100, non recordo. Que lle dirías a esa afición para esta recta final? Entiendo que era pola mesma idea que a principio de ano, Ferrol. Sí, o único que lle pido, eu non pido tanto o que veña ou que non veña, digo cos que veñan que confíen en nós e que nos animen, e que se non están contentos ao acabar, pois o mostren, pero durante o partido que axuden o equipo, porque vamos a necesitar de todos para conseguir algo tan bonito como xogar un playoff por ascender a segunda división, que son palabras maiores. En canto a que veñan ou que non veñan, ao final é responsabilidade nosa. Se nós conseguimos ou conquerimos que victorias, estou convencido que contra a Ponferradina vendrá algún xeiro máis. Se volvemos e seguimos aí, pois eu non teño dudas de que se nos xogamos o playoff contra o Avilés na última xornada, aquí haberá 8.000, 9.000 persoas, porque xa cando vin co Ourense a falta de 3 xornadas. Entón, é un pouco nós darlle a eles para que eles nos den a nós. Entón, os que veñan, que confíen en nós e que nos animen, e os que non veñan, pois xa irán vindo cando estemos en disposición de poder darlle cousas como é un playoff a segunda división, que estamos convencidos de que vamos a loitar hasta o final, e todos temos que creer que vai ser difícil, porque vai ser moi difícil, pero temos armas, temos confianza e temos ilusión por conquerilo. Sí.